Bo día a todas e a todos. Velei o que así nos di un dos nosos poetas nacionais, Manuel María: honra douteiro de rei, amoroso do cepelo. O que nos diga que temos que ter paciencia e calar, ou é que xa manda en nós, ou é que pensa en mandar. Nin tristuras, nin laídos, galegos irmáns, cada día é fillo de onte e pai de mañá. O ronxel da nosa acción non esmorece nas augas, senón que é a luz do porvir. Por iso cada quen, no seu posto, na súa actividade, debe darlle todos os días unha flor nova ao ideal. Non nos laiemos, irmáns, que a tristura se afogue nunha serea lidicia, e sexa a brétema unha peneira do sol que se vai erguendo. E, sobre todo, cada día crear un pensamento, unha obra de arte, un sorriso, un feito, unha bágua ou unha palabra clara. Mais decote crear unha fe, sempre crear. Ben, pois estamos no Pico Sagro a 550 metros de altitude, en terras, en lugares míticos, de verdade, en lugares frecuentados desde os tempos ancestrais por todos os nosos antepasados e antepasadas. Aquí houbo ouro, houbo xerpes milagrosas, houbo druidas. Aquí recolleu Manuel Murguía cantigas que falaban xa deste carácter sagro, do panteísmo que nos caracterizou tamén como civilización, como cultura distintiva. Aquí viñeron doentes para procuraren a cura da súa enfermidade. Aquí se procurou ouro. Aquí radicou nos primeiros anos do século X o mosteiro de San Sebastián, que xa naturalmente foi despois destruído en sucesivas vagas históricas, ao igual que un castelo no século XV ou unha capela dedicada a Santiago no século XI. Mais ímonos aproximar agora a datas moito máis próximas, moito máis cercanas a nós. En 1924, xa instaurada e padecida a ditadura de Primo de Rivera, Castelao e outros nacionalistas peregrinan aquí nunha peregrinaxe laica, cívica, para non refuxiárense nas reliquias, senón para faceren unha homenaxe á vida e á propia existencia da Galiza. Todo o que... Imos estando por aquí, levamos séculos aquí, este sen norte, con esta fala e este ser, con este eterno escurecer, con esta noite. Vimos do fondo de vagar, sen intención de renunciar ás madrugadas, e seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mentes alubadas. Pois procuramos unha luz, a nosa historia é esa luz que non se apaga, a luz de ser chegando a ser un camiñar de pobo e fe enamorada. Sometemento, nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer.
otra vez tras mi derrota. Final en pie de patria comunal, cual nos aporta con esa luz que nos negó tanta mentira que borró a nuestra historia. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí. Esa pluma revirada escribe irmáns, irmás, como facían os ilustres devanceiros que hoxe lembramos. Escribe compañeiras e compañeiros que asistides a este acto ritual seguramente necesario para nos afirmar. Escribe sede benvidos e benvidas, irmás, irmáns, pero debedes saber que nin hoxe nin nunca, pero se cadra hoxe menos que nunca, debedes saber que nosotros, nosoutras, non podemos permitirnos o luxo estéril e atafegante das liortas familiares nestes tempos de miseria. A pluma está a falar da familia, ou sexa, da tribo que quere vivir en liberdade, igualdade e fraternidade aquí abaixo á esquerda. Arriba á dereita están os grupos organizados da política corrupta e máis os colaboracionistas. Quere construir futuro onde o mundo conserva o bello nome de Galaequia, que seica entrou na historia escrita con estas palabras épicas de Silio Itálico. A rica Galaecia envía a súa mocidade, coñecedora da adiviñación polas entrañas das bestas, polo bo das aves e polas chamas divinas, a cal ou ben berraba bárbaros cánticos nas súas linguas patrias, ou ben, tras golpear en a terra con golpes alternos de pé, se aledaba en bater os sonoros caetras, ou sexa escudos, rítmicamente. Unha águia de sol pousa na espadana do Ilicino. A branca torre de Seixo brandea esguío o seu pendón de abrotia e o sinal convindo reprodúcese como eco cimbra a cimbra, cume a cume, atinxindo as 4 derregas do país. Con solemne e compasado chío a carruaxe real turrada por unha manda de aluados lubicáns fondea nunha aberta do ceo. Os outeiros lañados traban a deriva do rizón. Lustres de arrepío e rouco torbón anuncian a chegada da raíña, deusa entronizada na pedra do destino. Un morno refoleo esvai o nubeiro, lingua loumiñeira que lambe a faciana do pobo aterecido, reunido en arelante procesión ao pé da montaña. Grilos e carricantas redobran o chifre e na ardencia tanxen bellos himnos marciais. Un refacho de estorniños suca o horizonte da ulla e o seu rebumbio abelloado arremeda o redobre dun tamboril. De súpeto a natureza enmudece. Abátense os ladrais da carroza e unha camba de 7 cores e chanzos relanzados a cada acimeira do monte. O arrecendo dos chuchameles condensas en cada meixela esvaguada. Amortecido o latexo, contido o alento, o mundo arroubase para mellor comungar dos prodixios. Distinguidos fillos de Id, netos de Breogán, bisnetos de Brat, tataranetos de Mil, feroces nautas do mar céltico fronte aos cantís de Carnota, seareiros devotos do hospedeiro Verobreo nas fisterras de Donón, alfandegueiros eternos dos milladoiros da Capelada, vixías alerta nas expostas costoias do Tegra e do Aloia, vedoiros corvos druidas, estandartes do Nemetón pico sacro, aquí e agora, poldros bravíos da grea de Epona, ceibos como o vento que rincha no Alto Seixo, confrades das 7 montañas sagradas,
Velaí Nosa Señor Fremosa, coroada co diadema de xesta e fiuncho, distinguida co cetro de pauteixo e o anel de betilo. Velaí a raíña loba, altísima lupa, relocente deusa nai, señora do Castro Lupario. A fonte do Pico Sacro, fontiña de humilde traza en que o pastoriño Ullán, saltando pola carpaza, a beber chega no brán, e ao lado teu se solaza, baixo esas dúas obreiras, decote xuntas amigas, adorno destas ladeiras, como ti non tan antigas, pero como a ti hospitaleiras, aquí onde o novato aniño descansa tal vez e soa a flauta daquel pastoriño, mentres a abella alá zoa de frol en frol o soliño. A abella, no lindo manto, pousando de carmesín, que o pico se viste o tanto e colga calfa de rellín plegado en cada recanto. A miña benvida, xa que teño a honra de que me encomendasen o cometido de vos acollar coa palabra. Aquí, onde soaron e resoaron voces fundamentais da nosa historia, a miña a vos soar ben cativa, semellar ben cativa. Porén, farase forte cando no eco lonxinco se mesture coa voz de Castelao, aquela que en plena ditadura de Primo de Rivera, o 19 de xullo de 1924, iniciou, xunto con outros membros das Irmandades da Fala, a subida a este pico sacro, o cumio máis fermoso e simbólico da Galiza no decir de Otero Pedrallo. Non se trataba dunha excursión, nin dunha fazaña deportiva. Sabían ben que todos os montes son sagrados mesmo antes dos deuses. Coñecían os mitos asociados a este cume e entendían que a lenda da raíña Lupa, recollida no Códice Calixtino, aínda con todos os seus elementos fantásticos, o que simboliza é a historia ou mesmo a prehistoria da nosa nación. Até que o mundo explodiu máis unha vez e nasceu o Pico Sacro. Apareceran dous continentes nas dúas beiras daquel faro, Gondwana ao sul, Laurasia ao norte. As pedras removeranse e saíran á luz profundidades, con elas o espírito das mouras. Do monte Ilicino, sombra das fragas sagradas ao Libredón e do Libredón ao Pindo, espallaranse as forzas da terra e das cidades. Aguardarán o nascer dos ríos e dos carballos para procurar ollares e criar palabras. Desde o pé deste Ilicino que chamamos Pico Sacro, vexo cada tarde a vela lupa, a doncela encantadora, a mai destes vales, a raíña bella, pasar na súa rúa, cultivar a súa horta, pentear os cabelos. Desde aquí vexo un camiño que non sei a donde vai, polo mismo que non sei quixera o poder andar. E hoxe para min este camiño, canda vós, como aquel dos versos rosalianos, unha experiencia nova, unha descuberta curiosa que convida ao desexo de podelo andar, canda vós. A partir de hoxe, os pasos fixarán en min para sempre a memoria concreta, tanxíbel, deste tránsito por un orónimo que tanto conta de nós, o Pico Sacro, e dun relato recorrentemente preciso, a Alba de Gloria. Vai polo monte o camiño, outeando como un louco. Cantou nos eidos o xío Nogoneira. E en nós persiste a idea de nación ennovelada sempre arredor do convivio, ao redor dos nosos camiños como chanzos propios do noso ser, como vértices cumio desde onde asexar percorridos e compañeiras e compañeiros de viaxe, pois só eu sei que ali se compre o soño que estou soñando. Como decirte que o meu amor sigue intacto, que só medrou estes anos nos que tanto me deches, mais o podo calar e o silencio me morde
cando os teus ollos lanzan ese arsenal de reproches. O teu cansanzo sinala todas as miñas culpas, cada sombra me lembra os erros aos que eu te arrastrei. E que decir canto és espello do meu fracaso, e que decir canto és espello da miña derrota. Pico Sacro, faro de tempos, deixando río. Vixía que te ergues ca túa visión impertérrita para as torres de Compostela, por riba do lombo dun gaiás docemente anicado. Dime, que son 2000 anos para teu corazón de cuarzo? Ti, sentinela das brétemas, ti que controlas na mentras o mundo sexa. Dime, que son 2000 anos aturando romanos, mouros e cristiáns, tornando a auga no ceo, vestindo de branco no medio do inverno? E quen te louvaba? Dime, antes de adornar esas lendas. Se cadra o murmurio famento do Ulla, labrando a terra con máis carraxe, auga e brío. Ou, se cadra, sempre, como a toda agora, sosterante os bicos do vento, bruando, ceibo de amores. Paga a pena ler a descripción do comportamento de Castelao cando se deitou no chan para ver o bordo do barranco. Retrátanos o mesmo home que vemos nos seus deseños, un ser único, mestura de sinxeleza, inocencia, curiosidade e intelixencia. Ese xesto de deixar a un lado aquel sombreiro que o cobre en todas as imaxes. Ese arrastrarse polo chan para ir até onde ninguén ía. Esa satisfacción de cumprir os desexos propios e avanzar. Ratifican o que vemos na súa obra. Unha persoa única que é, con razón, unha das estrelas que iluminan a nosa noite. Outra luciña máis dese substractum insobornable da nosa patria. É a memoria a luz da supervivencia que pode criar a alba de gloria. É a memoria a luz do día que volta intenso tras a persistencia da invernía deste pobo alimentado por brétema de saudade. Permitide logo que abra a casa da memoria, que vos convide ao caldo e a palabra, que volte con 11 anos a Topico, que aquí semente soños e esperanzas, pois non sei cuánto fica en min da rapariga que deixou de ser a pedra pola cova de Lupa e escutou a agua primordial a que sustenta a raíz da terra. E cando zoa o ventre do mundo, en que pensades as árbores? En que pensades cando gravitan esas raiceiras que terman da terra e de nós? En que cabila o mar de neuronas elásticas cando sostedes coas vosas polas ese enorme océano de gases que escorrega entre as gallas? En que? E correcendo perdido no aire, explicádeme por que pousades a folla e entregades o espectáculo do outono en emocionante nudez sen pausa. En que pensades? En erguernos o alento do mundo, en gardarnos a cerna do tempo. Tal vez, se voásemos coa nosa dorna xeiteira por enriba do reloxo da area, tal fósemos nunha cápsula do tempo, poderíamos observar que 1000 anos antes da nosa era xa nos creáramos como pobo, sendo donos da nosa identidade, porque non se pode ignorar que naqueles séculos nos que máis de ouribes anónimos facían do ouro pezas de arte para pendurar nos pescozos dos membros do clán, nos brazos de mulleres e homes traballadores, guerreiras e guerreiros, Galiza era, con outro nome, espazo e terra de xentes, espazo e terra de deusas e de deuses. Coas súas libacións e ofrendas veneraban as divindades que nos foron propias e chamaban, como hoxe aquí facemos, polos heróis mortos no campo de batalla. Pero tamén convocamos a Navia, a Berobreo, a Bormánico, Coventina e Dobio e dúcias de seres que iluminaron as nosas vidas pasadas. O Setambia Nieve,
Memento in vox sum, recorda quen es. Porque fomos cinza de novo carne, fomos terra e creamos patria. Ollamos a lingua coa suor da gleba e erguemos a nación. Esta que hoxe sobe o cumio do monte sagrado.